A continuación, vostede vai escoitar 2 veces seguidas un fragmento do programa radiofónico Efervesciencias, dedicado á convivencia con robots. Tome as notas que precise. Santiago de Compostela, 12 de febreiro de 2040. Eran as 5:30 da mañá. A habitación comezou a iluminarse como nun amencer. O cheiro e o rumor do mar alagaban o espazo e aos poucos fun abrindo os ollos. Busquei as lentes sobre a miña mesiña. Non estaban ali. De feito, facía anos que non usaba lentes, pero en moitas ocasións, ao espertarme, aínda repetía o mesmo xesto mecánico que realizara cada día durante tantos anos. Agora usaba retinas artificiais. Xa tivera outras antes, pero estas, ademais de permitirme ver moitísimo millor, informábanme de canto vía. Sempre tiven problemas para lembrar o nome das persoas e non poucas veces pasei apuros por esquecementos incomprensibles. Agora os meus novos ollos identificaban a quen se atopaba ao seu alcance e tamén me informaban dos edificios, as obras de arte, de todo o meu redor, en definitiva. Ademais, advertían o meu cerebro de posibles perigos dos que de outro xeito non sería consciente. Ben, saín da habitación tratando de non facer ruido para non espertar a Maite e chamei a Pascual, o noso robot de servizo doméstico. Incomódalle que alguén se refira a él como robot e prefire a expresión asistente persoal, pero realmente un robot antropomorfo, con apariencia e comportamento humanos, aínda que non é dos máis modernos. Pascual subiu as escaleiras a modiño para non facer ruido e díxome que o meu almorzo estaba preparado. Os meus fillos ían vir comer, así que os robots de servizo estaban a preparalo todo. Pascual mesmo conseguira mel. As miñas netas encántalles o mel. O mel natural converteuse nun ben moi escaso. Os sistemas de comunicación desorientan as abellas e só nos ESI poden sobrevivir. Recordo que cando oín esta explicación de Pascual, preguntelle moi interesado que eran os ESI. Os espazos sen intelixencia, respondeume coa satisfacción de saber máis que eu. E como non me gustou ese punto de soberbia que notei no seu ton de voz, díxenlle con retranca que supoñía que serían lugares sen intelixencia artificial, que era a que en todo caso podía perturbar o ir e vir das abellas. Preferiu ignorar o meu comentario e seguiu o seu. Como vexo que non me estás poñendo moi boa cara, Pascual, deixámolo por hoxe. Veña, corta a grabación. E que é isto que vimos de escoitar, Senem? Bueno, pois isto é o arranque do meu discurso de ingreso na Real Academia Galega de Ciencias, que en certos sentidos foi un discurso atípico, non? E particularmente por este comenzo do discurso, que realmente é o que eu chamo un texto de divulficción, non? É ficción, porque de algún modo eu me sitúo, son eu o que relata, digamos, a historia, e me sitúo, pois, no ano 40, se non recordo mal, non? 2040. 2040, efectivamente. Entón, digo que é divulficción porque de algún modo o que trato é de ir insertando nesa visión do ano 2040 como vai a ser o mundo en ese momento, non? E facelo tamén incluso razonando por que vai a ser así, tratando ademais de proxectar un mundo que hoxe é inimaginable, pero que eu penso que é real, que é dicir que nos 24 anos que faltan de aquí a lá, é moi probable que moitas das cousas que eu poño aí, quizás non exactamente como as digo, como as conto, pero que se produzan. Entón, bueno, ese comenzo do discurso é atípico, porque normalmente pois, os discursos de ingreso na Real Academia Galega pois empezan xa, digamos, ca parte dura, máis áspera sí, da especialidade do novo membro, non, do que se incorpora á Academia. Senem Barro, catedrático de Ciencia da Computación e Inteligencia Artificial da Universidade de Santiago. Boas tardes e grazas por achegarte aos nosos estudos. É un placer estar aquí.
Santiago de Compostela, 12 de febreiro de 2040. Eran as 5:30 da mañá. A habitación comezou a iluminarse como nun amencer. O cheiro e o rumor do mar alagaban o espazo e aos poucos fun abrindo os ollos. Busquei as lentes sobre a miña mesiña. Non estaban ali. De feito, facía anos que non usaba lentes, pero en moitas ocasións, ao espertarme, aínda repetía o mesmo xesto mecánico que realizara cada día durante tantos anos. Agora usaba retinas artificiais. Xa tivera outras antes, pero estas, ademais de permitirme ver moitísimo millor, informábanme de canto vía. Sempre tiven problemas para lembrar o nome das persoas e non poucas veces pasei apuros por esquecementos incomprensibles. Agora os meus novos ollos identificaban a quen se atopaba ao seu alcance e tamén me informaban dos edificios, as obras de arte, de todo o meu redor, en definitiva. Ademais, advertían o meu cerebro de posibles perigos dos que de outro xeito non sería consciente. Ben, saín da habitación tratando de non facer ruido para non espertar a Maite e chamei a Pascual, o noso robot de servizo doméstico. Incomódalle que alguén se refira a él como robot e prefire a expresión asistente persoal, pero realmente un robot antropomorfo, con apariencia e comportamento humanos, aínda que non é dos máis modernos. Pascual subiu as escaleiras a modiño para non facer ruido e díxome que o meu almorzo estaba preparado. Os meus fillos ían vir comer, así que os robots de servizo estaban a preparalo todo. Pascual mesmo conseguira mel. As miñas netas encántalles o mel. O mel natural converteuse nun ben moi escaso. Os sistemas de comunicación desorientan as abellas e só nos ESI poden sobrevivir. Recordo que cando oín esta explicación de Pascual, preguntelle moi interesado que eran os ESI. Os espazos sen intelixencia, respondeume coa satisfacción de saber máis que eu. E como non me gustou ese punto de soberbia que notei no seu ton de voz, díxenlle con retranca que supoñía que serían lugares sen intelixencia artificial, que era a que en todo caso podía perturbar o ir e vir das abellas. Preferiu ignorar o meu comentario e seguiu o seu. Como vexo que non me estás poñendo moi boa cara, Pascual, deixámolo por hoxe. Veña, corta a grabación. E que é isto que vimos de escoitar, Senem? Bueno, pois isto é o arranque do meu discurso de ingreso na Real Academia Galega de Ciencias, que en certos sentidos foi un discurso atípico, non? E particularmente por este comenzo do discurso, que realmente é o que eu chamo un texto de divulficción, non? É ficción, porque de algún modo eu me sitúo, son eu o que relata, digamos, a historia, e me sitúo, pois, no ano 40, se non recordo mal, non? 2040. 2040, efectivamente. Entón, digo que é divulficción porque de algún modo o que trato é de ir insertando nesa visión do ano 2040 como vai a ser o mundo en ese momento, non? E facelo tamén incluso razonando por que vai a ser así, tratando ademais de proxectar un mundo que hoxe é inimaginable, pero que eu penso que é real, que é dicir que nos 24 anos que faltan de aquí a lá, é moi probable que moitas das cousas que eu poño aí, quizás non exactamente como as digo, como as conto, pero que se produzan. Entón, bueno, ese comenzo do discurso é atípico, porque normalmente pois, os discursos de ingreso na Real Academia Galega pois empezan xa, digamos, ca parte dura, máis áspera sí, da especialidade do novo membro, non, do que se incorpora á Academia. Senem Barro, catedrático de Ciencia da Computación e Inteligencia Artificial da Universidade de Santiago. Boas tardes e grazas por achegarte aos nosos estudos. É un placer estar aquí.